me suena el móvil, cojo en un momento, no veo ni quién es, y me dicen que me llaman de la Policía Nacional, que si anoche había estado en una cena de empresa, les dije que sí, y que bueno, que si podía ir por allí porque había pasado algo. Pero les pedí que por favor me dijeran qué era, porque insistían en que era algo grave. Y en el momento me dijeron, han aparecido muerta en el portal. Nese momento non pensei, en plan non o podía creer, empecé a berrar, mataron a Ana, e xa está. Eran as 10 da mañá ou así, o que me contan é que sí que morrera, pero non me contan o que de que, eso non mo din. Pero me encuentro algo que no me esperaba, yo me esperaba lo que había podido pasar o quién había podido ser, pero me esperaba que en una discusión, en un golpe, se podía haber golpeado la cabeza. Y veo que la habían acuchillado muchas veces. ¿Cómo te vas a imaginar que es un crimen y tan brutal, ¿no? Llama la atención el número brutal de heridas. Él me dijo que Ana, que no acabaría con él, pero con Samuel tampoco. No vemos o no sabemos ver hasta dónde puede llegar una persona en esta situación. Y mi primera reacción fue, ¿dónde está César? En ese momento lo tuve claro. ¿Dónde está César? A las 6:32 del sábado 17 de diciembre de 2016 se recibe una llamada en la sala operativa del 091 de un ciudadano que nos comunica que al regresar a su casa, que se encontró en el portal, justo al lado de los ascensores, una mujer joven en un charco enorme de sangre y que, según su apreciación, estaba fallecida. El año anterior en Vigo había sido un año negro por el tema de violencia de género. Entonces, pues de repente ese fin de semana salta la noticia de que se ha hallado el cuerpo de una mujer joven acuchillada en un portal. Inmediatamente la sala operativa del 091 envía 2 unidades uniformadas. Y es cuando ya se empieza a movilizar los servicios de emergencia, policía y demás. Y efectivamente, al llegar allí a las 6:35 comprueban que la llamada era verídica, que había una mujer joven en el suelo y que en principio, a su entender, no estaba con vida. En el suelo, alrededor de la víctima, con el charco de sangre, aparecían varios objetos y entre ellos la documentación con un DNI. Y se trataba de Ana María Enjamío Carrillo. Primero se investigó la posibilidad de que hubiese sido un robo, no había opciones porque las permanencias estaban todas a excepción del teléfono. En este caso estamos ante un escena do crimen desorganizada, caracterizada pola ira, por ataque de cólera, un crimen impulsivo, un crimen pasional. Precisamente porque enseguida se conoce su perfil de cómo era, pues es una chica joven, una chica guapa, tal, es más probable pensar que es un asesinato, digamos, aleatorio, ¿no? De que pues alguna persona que haya podido entrar en el portal y demás. Parece ser que, a buen entender, que uno no mata por un teléfono, en general. La segunda parte, si había habido alguna agresión sexual que pudiera llegar a ser, se comprobó después que no existió. Entonces nos quedamos en otro tipo de homicidio. Pero después, cuando se empiezan a conocer los datos, sobre todo del informe preliminar de la autopsia de los policías que estuvieron allí, y ves que, bueno, que no ha sido una puñalada, que no le han robado, que el bolso lo tiene allí, pues quizá hay una relación. No se sabe qué tipo de relación, pero que por lo menos se conocían.
Adoezo cos pés. Deus. Imos para casa, que María xa vai chea. Non vexo co sono xa. Ok. Podes vir para onde a min se queres. Xa estamos subindo. Xa fuches para casa, ti? Non. Estou no point. Vente se queres. Quero verte. Vico. Del edificio, que era el número 40 de la Avenida de Madrid de Vigo, las unidades acordonan completamente todo para que nadie llegue al lugar de la escena, y aparecen dos personas que tenían un interés por saber qué había pasado. Cuando la gente que está allí le pregunta por qué, me dice no, porque bueno, pues tengo una amiga, en principio, que decía, tengo una amiga que vive ahí, que está hablando con ella por teléfono a través de mensajes, ha dejado de mandarme los mensajes, le he llamado, no me contestaba y ahora me da que está apagado. O ver que non me dixera nada, nin me avisara de que chegara ben como era costume, empézome a preocupar lixeiramente. Escríbolle novamente preguntándolle onde está ás 5:27 da mañá. Onde andas? Ves? Pues su expareja, que ahora estaban retomando la relación de nuevo. Y luego, más adelante, sabemos que se trata de Samuel. Ahí ya él empieza a darnos los primeros datos que hacen un poco el recorrido que hizo Ana antes de haber sido, bueno, asesinada, ¿no? Entonces, bueno, ya nos cuenta que había tenido una cena de Navidad que realizaban los compañeros de la empresa, que sobre las 5:15 de la mañana la acompañaron dos compañeros de trabajo hacia las proximidades del portal de su casa, y que también sabemos que durante ese trayecto tuvo mensajes con Samuel, mensajes amistosos que estaban en principio retomando de nuevo, bueno, la posible relación. Intento chamar varias veces a Ana, pero o seu móvil sáeme apagado os 2-3 primeiros intentos. Pídolle a Bruno se me pode acompañar ata o seu portal da Avenida de Madrid. Intento chamala unhas cantas veces máis, pero sempre me sae apagado. Ao ir entrando na rúa, vemos ao fondo luces azuis da policía. Polas distancias non podemos saber exactamente diante de que edificio estaban, pero, de súpeto, un calafrío percórreme todo o corpo. Muy fuerte, no sé qué estamos haciendo, que no está del todo bien. Unha chavala estupenda, traballadora, con sus padres, increíble, buenísima rapaza, y non merecía esto. Y nada, ella empieza a ser consciente de lo que pasó y de lo que están buscando. No lo supe ver antes, pero sí, en ese momento lo tuve muy claro. ¿Dónde está César? Y ahí es cuando ya empezamos a tener conocimiento de que existía una relación anterior a esta, en medio de que ellos lo habían dejado y que ahora lo estaban retomando, y que esa relación era muy compleja, llena de situaciones incómodas. Entonces, a partir de ahí, la policía empieza a tirar del hilo, a entrevistar a los testigos, y es cuando se sabe un poco esa relación ciertamente tumultuosa que tenía con esta persona, ¿no? Ocurre un incidente el día 18 que digamos que detonó un poco la investigación, la aceleró. Nos comunican del hospital pues un intento de suicidio por parte de un varón. Es habitual que la dotación acuda para tomar datos y hacer la comparecencia, que lo sepan los juzgados. Pues encontraron que la persona que estaba hospitalizada pues era César Adrio. Eu pola tarde chamei a policía e dixenlle que non sabía nada, que non sabía que era él, pero que tiña unha relación con él, que non iba ben. Eu creo que inconscientemente todos os que sabíamos que existía esa persona sabíamos que fora él e que non había outra opción. Lo pusieron en conocimiento de UDED 2 y, bueno, en combinación con el juzgado lo hablaron. Como ya consideraron que tenían pruebas desde su punto de vista suficientes, se decidió
hacer la detención. Cuando sale del hospital, pues ya sale detenido. Entonces ya es como que todo encaja, ¿no? Lo han detenido después de que supuestamente se hubiera intentado suicidar. Y de hecho para la policía pues ese fue un indicio, el último que le faltaba para llegar a la detención de esta persona que se convierte en el principal sospechoso de la muerte. Y nada, pues en el momento en que nos dicen que todo apunta a que ha sido él, primero sentimiento de culpa por no haber sabido ayudarla y después pues intentar colaborar en todo lo posible de la mejor forma posible para que se haga justicia. Conocín a Ana no 2010, eu fui estudiar a Vigo, empezamos a levar moi ben, éramos moi iguais, a Ana era unha tía que era moi fácil ser amiga súa. Se non salía con ela, pois eu non salía ao mellor, tá, non? Entón ela sempre intentaba tirar de min para que foxéramos cousas e todo. A verdade é que nós éramos unha piña, as dúas. Nese momento tiña unha relación desde facía xa 2-3 anos, non recordo moi ben, era o mozo que coñeceu no instituto e co que seguía nese momento. A relación iba moi ben, eran tal para cual, vivían xuntos de feito nese momento, eu iba moitas veces á súa casa a estudiar, ou viña ela, pero cando iba eu á súa casa, a relación de parella normal, de rapaces ao final 20 anos, que non sei, que se levaban genial. Creo que empezaron a estar xuntos un pouquiño antes de ela ir para Vigo. Non sei exactamente eso, pero a min a súa relación con Samuel contou-me desde o primeiro día, o sea, desde que conoceu a Samuel, pois... Eso sí que as cousas que non me contaría todas, pero o que lle pasaba con Samuel se me contaban moitas cousas. En 2015, se non me equivoco, ela empezou nunha empresa ali cerca de Vigo. Empezou super entusiasmada, pero absolutamente entusiasmada, os compañeiros valoraban a mogollón. Tiña moito traballo, ela decía que tiña moito traballo, pero que lle compensaba ese traballo por o valorada que se sentía, por o que estaba aprendendo. Ela falaba do seu traballo e, bueno, podía falar horas do seu traballo e ela estaba moi contenta. Entonces, como que empezaba a vivir, empezaba a vida pola que loitara. Después empezamos a conocer que había tenido una aventura o que tenía una relación con una persona del trabajo. O único que me contou foi que había alguén un home na súa empresa, un compañeiro dela, co que estaba empezando a ter máis relación, que chegara a sentir atraída por él. No era una persona que contara mucho sobre su vida personal, pero que participaba en las conversaciones y sabía que tenía niños, que tenía mujer y bueno, que tenía amistad con personas de la empresa, fuera de la empresa, pero no era muy de contar su vida cotidiana. Y bueno, a raíz de que viniera Ana, empezamos a tener muy buena relación, Ana, María Jesús y yo. Él también estaba en las conversaciones y entiendo que por franja de edad, más o menos con nosotras, más que con Ana, pues fuimos haciendo grupo y alguna vez sí que quedamos fuera de la empresa. Eu creo que xa levaba como 7 anos máis ou menos con Samuel. Ela estaba un pouco perdida porque non lle pasara nunca, nin traballar na empresa, nin a sentirse atraída por outro home que non fose ao seu compañeiro. Algunha das seguintes veces que quedamos, pois sí que xa me veu dicindo que a relación con Samuel non estaba todo ben que quería. Y bueno, llegado a un punto nos dijo que no veía mucha salida con esa relación, que lo deja con Samuel y bueno, incluso le ayudé a hacer la mudanza cuando se fue del piso de Samuel. Llega un momento en el que empezamos a ver cosas extrañas, como fotos de los dos, que ponía César en su perfil, en su foto de WhatsApp y demás. Y ahí como confirmamos un poco lo que creíamos, pues estas conversaciones entre los dos y demás, que parecía que había un poco de tonteo, pues dijimos, aquí hay algo más. Ana nos dijo directamente que tuvo una relación con él y al ver que César hacía este tipo de cosas nos hizo pensar que, no sé, era un pouco extraño. Nunca me reconoceu abertamente que tiña unha relación
sentimental con él, sino que era como pois alguén con quen estaba quedando, con quen pois, facían cousas xuntos, se iban cenar xuntos, compartían algúns momentos, pero nunca me dixo que este señor é o meu novio, en ningún momento. Bueno, me contó que habían tenido una relación, pero ella un día se dio cuenta que no tenía futuro con él, no era con la persona que quería tener unha relación el resto de su vida. Realmente díxome que se dera conta de que había atracción sexual, pero que non era a persona coa que quería pasar o resto da súa vida. Así, non, sin máis voltas. Que se dio cuenta que con quien quería tener una relación era con Samuel. Y a partir de ahí, de cuando le dice que lo quiere dejar con él, es cuando empieza a contar que empieza a tener los problemas. Cuando ella falta al trabajo, o sea, vemos que no da llegado y yo empiezo a ver que César empieza a publicar fotos en el perfil de los dos juntos. Y empezamos a preocuparnos un poco. No por nada en concreto, pero sí se nos hace extraño que Ana no haya llegado y que César esté poniendo ese tipo de fotos. Cuando llega a la oficina, le pregunto qué ha pasado. Ella nos dice que, bueno, que se encontró mal. Nosotros sabíamos que algo estaba pasando, pero no nos lo contó en ese momento. Pero más tarde, cuando quedamos a solas, le dije, Ana, algo está pasando. O sea, César está publicando fotos de los dos. Y fue ya cuando no aguantó más y me empezó a contar. Esa mañana realmente no se encontró mal, sino que César le había aparecido en el coche por la mañana, se había puesto delante del coche y no la había dejado ir a trabajar y la había amenazado pues, con contar y con que por favor le hiciera caso y le hablara, incluso nos dijo que se había tirado en la carretera para que ella no se fuera. Ahí empieza a contarnos que no era la primera vez, ni algo excepcional, que César se apareciera por allí. No, a mí Ana nunca me contó nada de eso, o sea, eso fue algo que a mí no me contó, pero bueno, por lo que despois me enterei, pues acosaba de todas as maneiras, porque aparecía en todos os sitios onde ela estaba, mesmo no piso, mesmo incluso fora a cenar a un sitio que as compañeras de piso, e apareceu el ali, logo hasta ele tiña talmente controlada que el creo que ela sabía que el sempre sabía onde ela estaba. Ana preocúpase por se ten algunha aplicación ou sistema GPS para controlarlle os movementos porque casualmente sempre aparecía no piso cando ela ia buscar as poucas cousas que lle quedaban. Nos momentos en que estaba comigo e lle pasaba algo, pois era cando me contaba algo así, cando estaba cas súas amigas e lle pasaba algo cerca delas era a quen yo contaba, porque as súas amigas estaban en Santiago, eu estaba aquí en Ourense e Samuel vivía en Vigo, pois era el a quen recurría con calquer situación de acoso a pedir axuda ou xa non a pedir axuda, sino a falalo, era a él. Estou dormindo esa madrugada, a noite despois de tomar algo con ela pola tarde. Sobre as 2 menos 10 da mañá recibo 7 ou 8 chamadas dende 2 números diferentes que me espertan. Rexeitoas todas, porque podo imaginar quen é. Ao momento, chéganme os whatsapps de Ana. Samuel, non collas. Xa non collín, seino. Veu enfurecido. Non abras. Non sempre que hai unha historia de acoso, iso remata con crimen de xénero, con asesinato. Pero o que si sabemos é que prácticamente sempre que hai un crimen de xénero hubo unha historia de acoso previo, persecución, molestias, chamadas, aparicións imprevistas en lugares de asistencia común, etc., etc. Él siempre quería quedar con ella nunca accedía. Entonces se le aparecía pues de madrugada, la llamaba y le decía o que bajaba a la calle a hablar con él o que empezaría a hacer escándalo y los vecinos iban a enterar de todo. Ella acababa bajando, otra vez por las buenas, le pedía que volviesen, que la quería mucho y al decirle que no,
era cuando otra vez la empezaba a amenazar. Yo entiendo que esto no es algo sano, que no es algo... En el momento en el que tú te sientes mal con esto, la otra persona debería parar. Y ya mucho menos aparecerse en tu casa, en repetidas ocasiones. Fíxoche algo? Non, xa marchou. Que quería? Só quere arruinarme. Este foi o día en que el intentou entrar pola forza na casa de Ana e no que me chamou a min de madrugada repetidas veces. Confésame que se non chego a querer falarlle, só tiña ganas de estamparse co coche contra un muro. Claro, en el momento en que tú le dices a alguien que no quieres saber más de él, no debería llamarte todos los días, no debería escribirte, no debería hacerte sentir culpable. Llegó a decirle que él se había divorciado por su culpa. A él realmente mal non lle fixo ningún. Foi unha relación que esas relacións empezan e se non van ben, pois cada un vai polo seu lado. E xa está. Pero non o aceptou. Creo que neso de que se sentía culpable, pois seguramente, porque él lle diría que era culpable, e ao final unha persona dinche tantas veces que és culpable de algo que ao final incluso chegas a creer que és culpable. As huellas do amor, verdad, tampouco desaparecen da noite a mañán. Aí quedan sentimentos de culpa. Bueno, abandoneino. Bueno, deixei a miña muller e os meus fillos, deixounas por min. Claro, hai toda unha acumulación de elementos que fan que non sexa a cuestión tan simple. Ata aquí estiven enamorada, agora xa non estou. Ata aquí importábanme os seus sentimentos, agora xa non me importan. Y yo a ella le recomendé que lo bloquearan el teléfono, que no parecía muy sano lo que estaba pasando, que le dijera que hasta aquí y que no tenía por qué aguantar esto y ya está. Y llega un punto en el que yo le insisto tanto a Ana que deja de hacer esto, que deja de contarme cosas, que deja de decirme qué le pasa, porque igual sentía como que le reñía y yo creo que tampoco era una situación cómoda para ella. Entonces, cuando lo bloqueó, él consiguió otro número de teléfono y empezó a escribirle y a llamarla a través de otro número de teléfono. Y así sucesivamente. No se daba por vencido. Tras a ruptura, a víctima e o agresor seguían tendo algún tipo de relación máis ou menos esporádica, o cual tampouco facilitou que o que podíamos chamar a elaboración do duelo, a elaboración da pérdida, se xestionara de unha vez e para sempre. Él estaba obsesionado. Solo pensaba y solo hablaba de ella. Bueno, para a miña idea, simplemente supoño que tería como isto é un objeto e, bueno, quero para min, non quero que sea para nadie máis. O amor, entendido no noso contexto cultural, está moi vinculado ao sentimento de propiedade que moitos varóns teñen acerca das mulleres nas cuales depositan o seu amor. Todo eso que, influído por todo eso que hoxe en día chamamos os códigos culturais das sociedades heteropatriarcais, etcétera, etcétera, ¿verdad? Ella no accedía a hablar con él. Entonces, de alguna manera, pues tenía que hacer algo para que ella accediese. Entonces, siempre con el chantaje o con la amenaza. Y en concreto recuerdo una fecha, que fue en el inventario, que otra vez Ana llegaba tarde y nos volvimos a preocupar. Y cuando llegó nos dijo que le habían aparecido rotos los dos espejos del coche. Y dijo, sería algún borracho, aparque en la calle y demás. Y lo que pensamos sin Ana delante fue, si es un borracho, es otro coche, te rompe un espejo. Rompe los espejos de todos los coches, pero no rompe tus dos espejos. Y comentamos que nosotras creíamos que había sido él, pero era lo que nosotras creíamos. Pero ella nunca llegó a decirnos si... A mí por lo menos si creía que había sido él o no, pero nuestra idea era que sí. Ella me decía como que él se la hacía muy pesado, pero no veía nada más allá que eso, que él que estaba enamorado de ella y que intentaba recuperarla, pero nada más. A mí me transmitió pues ni miedo, ni... No. En alguna ocasión la vi preocupada,
pero en muchas otras le quitaba importancia. Pues es un mensaje, pues es una llamada, pues no pasa nada, ¿qué me va a hacer? Llegó a decir. No. Pero no alcanzo a saber si nos lo decía para que no nos preocupáramos, para restarle importancia, o que realmente ella se creía lo que estaba diciendo, que yo creo que no se creía lo que estaba diciendo. Na miña cabeza que non me entendo como se pudo fijar nunha persona así tan mala. O sea, non... Esa persona tuvo que, para miña parecer, tuvo que ir cara a ela con unha maneira de ser moi diferente ao que realmente despois resultou ser. Se este individuo tiña rasgos neuróticos de ansiedade, de hipocondría, de mala adaptación ao estrés, unha certa personalidade histriónica, etc., pois estaríamos ante un perfil que nos chamaríamos técnicamente de elevado neuroticismo ou que o mismo de elevada inestabilidade emocional ou de tendencia ás emocións negativas. A típica persona que ten dúas caras e a mala non a presenta moi poucas veces. Parece razoable supoñer que estemos ante características típicas tamén dun patrón bastante de dramatización, de chamar a atención, etc., vale, como un mecanismo de compensación. Siempre fue una persona muy egocéntrica. Tampoco era una persona muy extrovertida. Que era retraído con sus asuntos personales y no muy partidario de entrar en conversaciones que lo pudieran implicar a él en cosas. Que ela, estou segura que ela, con fora, dixo, este tío está así, pero o que lle pase xa se olvidará e aquí quedaremos todos tranquilos, pero... Moitas destas víctimas non chegan a imaginarse que sea alta a probabilidade de acabar mortas, de acabar sendo víctimas dun asesinato. Yo sí que intercedí y le dije pues a él que se tratara de olvidarla, que la dejase tranquila, que ella quería retomar una relación con Samuel, que con él no quería nada, pero él no lo acababa de entender. Decía que algo tan bonito que tuvieron no podía ser que acabase así de repente. É a tormenta perfecta. Hai amor, hai celos, hai sentimentos de lástima por parte da víctima. Todo isto xunto, pois creo que calquera entende que é relativamente probável que dé lugar a comportamentos pois criminais, antisociais ou mesmo a matar aquela que acabas facendo, no último término, culpable de todas estas desgracias. Bueno, él llevaba muchos meses mal, sin dormir, estaba realmente mal, de hecho se le notaba físicamente, había adelgazado muchísimo. Ese día, en el camino al trabajo, él me dijo que Ana, que no acabaría con él, pero con Samuel tampoco. Claro, yo lo entendí como que se iba a seguir metiendo en su relación entre los dos, como estaba haciendo, que le mandaba mensajes a Samuel o le enviaba fotos de ellos dos juntos. Jamás se me pasó por la cabeza que él ese día me estaba dando a entender, o sea, me estaba diciendo lo que realmente después pasó. Y me acuerdo de ese día en concreto, que para volver a casa dijo que tenía que recoger a una compañera de trabajo, que iba a recogerle, que luego iba a hacerse la manicura. Y esa tarde nos mandó una foto de la manicura, de hecho, de la mano. Y nada, estuvimos hablando de qué nos íbamos a poner, cómo íbamos a ir y demás, y quedamos para recogerla en la Avenida Madrid. Y nada, hasta que llegamos a la cena, pues normal, yo la vi pues como todos los días. Hay una descripción amplia de toda esa noche, con claridad, desde aproximadamente las 20 horas, 20:30, con absoluta claridad de dónde estuvo, no estuvo en ningún momento sola.
la cena inicialmente nos distribuyen en mesas aleatoriamente, pues para que estemos un poco todos con todos, nos conozcamos. A mí no me coincidió con ninguno de ellos, ni siquiera con María. Recuerdo estábamos en mesas separadas, diferentes. Y antes de llegar al postre, bueno, ella se levantó y me pidió que la acompañase al baño y yo le dije que no iba y se fue ella. Y después, durante el baile, ya cuando estábamos en el baile, se acercó y me comentó que cuando ella había ido al baño, que él fue detrás de ella y la encerró. Y me dijo, pero no te preocupes, no pasa nada porque no consiguió lo que quería, fue lo que me dijo. Nos íbamos ya del hotel porque cerraban. Empezamos a caminar, Ana, María y yo, y otro compañero de trabajo, y César detrás, en todo momento. O sea, César, con quien no hablamos ni María ni yo en toda la noche, con quien ya no teníamos una relación estrecha, pues detrás nuestra todo el tiempo. Y me acuerdo que Ana le dijo que se fuera, y entonces Paula le dijo, te está diciendo que te vayas, vete. Yo tenía claro que el coche no iba a subir y dije, nada, cuando cojamos el coche esto se acabó. Y nos fuimos al parking a por el coche. Y lo primero que hicimos fue dejar a Ana en casa en la Avenida Madrid. Paré delante de unos contenedores y el otro chico, que también vive por allí, se bajó. Se fueron los dos y ahí es la última vez que vimos a Ana. A muller que quero é a miña muller. A muller na que deposito o meu amor solo pode ser miña. Hai unha especie de lógica terrible destes procesos psicolóxicos que con moita frecuencia acaban vinculando os mellores sentimentos, potencialmente, sentimentos de xenerosidade, altruismo, desapego, entrega, que van vinculados ao propio concepto do amor, cos sentimentos de solo para min, exclusividade, ou para min, ou para nadie. Me debes algo, xa que tuven a xenerosidade de facerte obxeto do meu amor. Lamentablemente, para acabar con la vida de una persona, basta una puñalada certera en un órgano vital, pero es que fueron muchas. Tenía un número exagerado de cuchilladas, además de las 28 creo que eran, 21 se centraban en la parte del corazón, o sea, del pecho, que eran prácticamente todas en el mismo sitio y 12 de ellas le habían atravesado el corazón. Hubo cierto ensañamiento, evidentemente, porque 28 puñaladas, me va usted a permitir que diga una barbaridad, pero es hasta agotador darlas. Policía Científica y el grupo de investigación tuvo que crear un puzzle enorme, lleno de piezas que no nos dicen nada, pero al unirlas se crea una especie de, al menos, escena y con posibilidades de quién pudieran ser los autores. Pese a ser como muy sencillo, entre comillas, como aparentemente muy fácil, como una persona que se obsesiona con alguien y que no admite que ella se vaya,
No había unas pruebas realmente concluyentes contra él, porque faltaban piezas muy claves como el arma homicida, que no apareció nunca, el móvil de ella, que no apareció nunca. No hay nada que lo sitúe exactamente en el lugar de los hechos. Sí que es verdad que hay una serie de indicios tan importantes que juntos todos hacen una prueba suficiente como, o así lo entendió el jurado y también la audiencia, como para determinar que él fue el autor. Los investigadores, con las pruebas que Científica iba desvelando, fueron haciendo una composición del lugar. Entonces, bueno, poco a poco se fueron confeccionando una serie de lo que en principio aparecían como piezas sueltas, iban cogiendo cuerpo y iban apuntando evidentemente a César Adio, claro. Hay un testigo que ve a una persona en el portal, ve dos personas en el portal de los hechos que coinciden con la fallecida y con una persona alta que podría ser el acusado. La policía recoge unas imágenes de un coche que pasa a una hora compatible con cuando ocurrieron los hechos, un coche que es del modelo igual al del acusado. Y aparte hay algunas pequeñas circunstancias, que es que había cambiado de domicilio con anterioridad, luego la persona tenía que saber que ese era su nuevo domicilio. Luego hubo un pequeño detalle que antes no comentamos. Ella se había comprado un coche nuevo hacía escasos días, en esa misma semana. Curiosamente, el coche fue una de las cosas que buscamos porque había unas llaves para ver si en su interior hubiese algún detalle o alguna prueba que nos ayudase a la investigación. Lo encontraron en las cercanías y tenía la rueda delantera derecha pues pinchada. No pinchada de manera habitual, sino con un objeto punzante con la intención de causar ese daño específico. Porque le pincharía las ruedas, pues a lo mejor tiene algo que ver con la cena a la que iban a ir y para que ella no fuera en ese coche. Una cosa que por sí sola no dice nada, pero unida a otra serie de elementos, pues bueno, viene a demostrar que posiblemente tendrían que saber que se había comprado un coche y que ese era el suyo, porque en una semana escasa esos datos no transfieren. Está el cuchillo con el que se hizo los cortes en el neumático, es el mismo, o creen que es el mismo, que con el que se le dieron las puñaladas. Por el tamaño, aunque no se ha podido encontrar, pues es un cuchillo de cocina de 11 centímetros, el filo coincide, con lo cual creen que es el mismo. Después se encuentran restos de ADN en la ropa. Claro, él sostiene que claro, tuvieron un encuentro por la noche y que pudiera ser. Pero también se encuentran unos restos de sangre en el salpicadero del coche que pertenecen a la víctima. Que él lo explica como que bueno, tuvieron relaciones sexuales en ese coche cuando ya tenía el periodo. Las casualidades pueden existir, pero a veces bueno, son una especie de cadena continua de acontecimientos. Él deja una nota, de esa nota nos enteramos pues unos pocos días después de que realmente había dejado una nota de despedida. Una nota en la que, bueno, pues viene como, según dijeron allí, a aliviar su culpa, que eso es como fue interpretado por la policía, ¿no? Y bueno, decía que no aguantaba más y que lo sentía y tenía palabras para Ana y para su familia. Esa é unha nota perfectamente creíble. É que é unha confesión non só iluminadora respecto á autoría, da cual caben poucas dúbidas, senón respecto ao proceso mental, psicofisiolóxico, psicobiolóxico, estrictamente psicolóxico da autoría. Esta ferida narcisista
non a puden soportar. Para la policía, según pudimos averiguar, pues esa nota fue clave, ¿no? porque cita a la fallecida y considera que es eso, como una forma de aliviar la culpa, bueno, pues que lo autoinculparía, según el punto de vista de la policía. Paseino tan mal, absolutamente tan mal, que non fun capaz de ir ao funeral. Non quería, non me vía con forzas. Negábame a reconocer a ver a Ana por última vez. Nese momento pensei que non debería estar aí, que nese momento decidí quedarme ca imaxe que tiña de Ana, que quedarme coa imaxe da despedida de Ana. Non quería despedirme dela, non negábame a reconocer, e moitas veces ainda penso que non a vou volver ver nunca. Xa normalmente, cando alguén morre, é un shock para todo o mundo, aínda que o esperes, aínda que o vexas vir, etc. Pero é que Ana non morreu, a Ana matárona sin que nadie o contáramos. Yo creo que como ninguno esperamos que esto pase, no esperas que nadie vaya a matar a nadie en tu entorno. No es que lo normalicemos, pero no vemos o no sabemos ver hasta dónde puede llegar una persona en esta situación. Os ciúmes como algo tóxico, algo desgastante, algo que vai corroendo as propias entrañas da túa vivencia desa relación, entrando mesmo xa no terreo da psicosis, da locura por excelencia, verdad? Donde os propios motivos dos celos son fantaseados, son imaginados, son alucinados como unha vivencia paralela. Enviámoslo en portada, prisión comunicada e sen fianza para César Adrio, o único detido como sospeitoso do asasinato de Ana Enjamio en Vigo. El juicio lo recuerdo, pues, una gran expectación mediática como pocos, ¿no? Eu, por exemplo, non estuve no xuicio, non estuve cando votaron todo eso que foi forense, eso non quixen estar, non quixen velo, pero si algún da miña familia estuvo. E logo eles dixeron, bueno, que se miraba para ali como se nada, se en ningún momento o seu gesto cambiou nin nada. Bueno, para el supoño que xa non era novo porque xa o vira, pero bueno. Se me dieron la opción de con biombo o sin biombo, dije que por lo menos ver qué cara tenía o si por lo menos estaba afectado y que viera que el resto sí que lo estábamos, por lo menos. Xa me imagino como é na máis velo no xuicio. Nin sin multa, nin das cuenta calquera cousa, que un tipo que parece que non sinte, nin padece, nin... No sé si ni siquiera nos estaba... Bueno, sí que nos estaba escuchando porque en algún momento se sonrió, pero aquello no iba con él. Sin más. Afectado desde luego no parecía. Realmente la sentencia de la audiencia de Pontevedra es bastante brutal en el sentido de que califica los hechos de deleznables, de que fue una agresión muy brutal, con muy poca humanidad. ¿Le pareció con qué se pudo causar esos cortes? Porque esos cortes atravesaban toda la prenda. A súa defensa, pois, supoño que é o seu papel tamén. Que vai facer, que vai dicir? O seu papel é, pois, contar mentiras, inventar cousas e supoño que tratar de sacar o mellor posible ao seu defendido. Y le condenan a 30 años de prisión.
manteniendo su inocencia. Claramente non se a sentencia firme, pois sempre hai eso de que ou ya poden rebeixar ou por exemplo, que está peleando él. Nosotros presentamos las pruebas hacia él, tuvo una primera condena, pero es verdad que él tiene una apelación pendiente y hasta que la apelación no quede resuelta. Pero que foi él, outro non foi. 30 anos a mí ainda me parece pouco, e non nos vai a votar tampouco, pero bueno. Es verdad que a la hora de dictaminar una sentencia no es importante para los jueces, pero para, digamos, los medios y para las personas y para un jurado el poder entender el porqué es clave. Las agravantes que entiende el jurado no entiende la de violencia de género porque dice que no la considera como su mujer. No se entiende muy bien en la explicación, pero en la sentencia es el propio presidente del tribunal el que corrige al jurado y le dice precisamente porque la mata por ser mujer, la mata porque es suya, o sea, la maté porque era mía, como dijo la fiscalía, ¿no? Ana, donde está, non vai nunca máis a salir de onde está, e él, da que sea na cárcel, está vivo. A ver, que a min nada do que lle pasa a él, a mí non me vai devolver nada a Ana. Pero, por lo menos, non sei, que él tampouco salga así impune de nada, así como se non houbera feito nada, porque co carácter que ten o home ese, pois, arrepentido non está, é capaz que dentro de pouco lle faja a outra persona tamén. As verdades, ás veces, desmenuzadas en partes e en múltiples factores, parecen difíciles de entender. Ás veces, cando se ve o cuadro todo xunto dunha sola ollada, é moito máis sinxelo. Simplemente non pudo soportar o abandono. Aquel amor tivera para él uns costes moi fortes e de repente a ecuación non resultaba rentable dende ningún punto de vista e decidiu terminar con ela, co cual terminaba coa fonte do que le entendía nese momento que era a fonte última e fundamental da súa desgracia, do seu desamor, como nas mesmas traxedias griegas. Elas tamén teñen complicidades sentimentales co agresor, tamén teñen unha historia de amor. Ela non creo que vir, o sea, ela sentiríase acosada, sentiríase mal e tal, pero eu non creo que ela pensara que ele fora capaz de facer iso. Intentaba ella solita solucionarlo de alguna manera y entiendo que ella quería salir de eso, pero ella sola, sin pedir ayuda. Cando está nunha situación, tampouco se dá conta de todas as cousas. Cando se dá conta, pois a mellor cando se dá conta, pois xa... Llegar a esta situación, pues igual, yo que sé, con una persona más mayor o casada o lo que sea, que llegaba a avergonzarla. Yo, por eso entiendo que no lo comentó en su casa en un momento. Para que nadie se enterase y causar pues, el menos escándalo posible, ni de causar daño a Samuel, ni a su familia, ni que sus padres sufrieran, se enterasen de esa relación que había habido entre los dos. Siempre pensaba en los demás, no realmente en ella. Esa é como unha espiña que teño tamén, non? Porque quizá eu non pudera facer nada, pero que sei, sí que me hubiera gustado sabelo.
xustiza decretou prisión para a nai da moza morta. É que eu botei no... Eu loca, totalmente loca. Non foi accidental, foi premeditado e estuvo planificado. A ciencia é a chave para entrar na mente do asasino. César Adrio cumple condena pendente de un posible recurso ainda do Tribunal Supremo. A súa condena foi ratificada xa polo TSXG co agravante de máis de xénero. Ana Enjamio foi unha das 4 víctimas do ano 2016, cando falamos en Galicia de violencia machista, de violencia de xénero. Non convivía co seu agresor, non tiñan fillos en común, tampouco recibira antes malos tratos físicos e non presentara denuncia. Pero nese ano, no 2016, o 34% das mulleres no conxunto do Estado que acabaron morrendo a maos de antiguas parellas si o fixeran, si denunciaran. Que falla no sistema para que nin siquiera elas estiveran a salvo? Que falla na nosa sociedade para que sigamos a falar destes casos? Carlota Bellas, Garda Civil, destinada a Novemume, nos equipos de Muller e Menor. Hola, Carlota, benvida. Boas noites. Gracias por estar con nos. Roberto Barba, xuiz de violencia contra a muller. Benvido, Roberto. Gracias por acompañarnos. Moitas gracias. Está connosco tamén Berta Rodríguez, que é médica forense. Hola, Berta, benvida de novo. Gracias por acompañarnos. E Yolanda Neira, que é psicóloga do Centro de Información a Muller. Traballou ademais con Salavina Carrillo, que é a nai de Ana Enjamio. Nun caso, víamos durante o documental, no que houve varias alertas previas en caso de acoso. Non sei ata que punto o acoso, os celos, ás veces quedan justificados ou normalizados nunha relación de parella. Sí, bueno, quizáis ese sexa un dos grandes problemas a hora de establecer unha relación, non? Pois pensar que certas conductas son normais ou non chegar a ver o perigo nesas conductas. Bueno, a familia, neste caso de Ana, pois sí que ten feito esa reflexión de que posiblemente pois ela non chegase a ver o perigo en certas cousas que el fixo, non? E, bueno, tanto neste caso como noutro, pois, os celos tenden a verse a veces como unha mostra de amor e de cariño, e ese, pois, é unha das cousas que hai que romper. Para iso, pois, fai falta educación nese senso, non? Está, Roberto, na orixe de moitos dos casos que acaban chegando ás túas maus, os celos ou o acoso? Vamos a ver, a violencia de xénero é un delito moi complexo, moito máis complexo do que parece, non? A veces se quere reconducir a simplemente eso, pois un delito de lesións ou un delito contra a integridade da muller, pero conleva moitos máis elementos. En primeiro lugar, aí confluyen este tipo de elementos primeiro educativos, non? A rama educativa ten que, de alguna maneira, ter un relieve, unha importancia na forma de trasladar o sentimento dunha persona a outra. Elementos patrimoniais tamén, que moitas veces hai problemas a hora de denunciar ou a hora de poñer en evidencia un delito de maltrato, en este caso, de violencia de xénero, porque hai unha vinculación económica moitas veces co propio agresor, non? E elementos familiares. Todavía, en moitos lugares, a familia está tira un pouquiño hacia, sobre todo cando hai prole, cando hai fillos, e aconsella incluso a muller que non denuncie en ese sentido. No caso, ademais de Ana Enjamio, que víamos no documental, Carlota, partindo dunha relación esporádica. Non houbera un matrimonio, non había fillos en común, ni siquiera había unha convivencia, coñeceranse nun posto de traballo, unha relación que durou 6 meses, como hai tantas e tantas e tantas, e que acaba deste xeito. Que é certo que non todos os casos de violencia de xénero xurden dende unha relación afectiva estable, pero é verdade que se xeran uns vínculos que son os que levan o agresor dentro da relación a creerse poseidor ou posesor da víctima. Terminan facendo, pois, casos de acoso, casos de agresións graves. Non sei se hai quen ten máis predisposición á violencia, xa de forma innata, falábamos antes da educación, lóxicamente que sempre influe, pero que hai detrás deles, Berta? Si é certo é que podes encontrar factores facilitadores en algúns casos,
Pode ser antecedentes familiares, de vivir nun contexto onde a violencia é a moneda de adestramento, por exemplo, de educación ou de modo de relacionarse entre sí. Pode ser porque encontremos algún abuso en la infancia de carácter sexual ou de maltrato físico ou psicolóxico. E tamén hai unha serie de personalidades, de rasgos de personalidade que tamén poden favorecer con carácter xeral a violencia, como son os rasgos antisociales, a xente con rasgos antisociales da personalidade, os narcisistas, que son aqueles que teñen un ego moi hipertrofiado, pensan que son como o centro do mundo e que son facilmente feribles. É o orgullo que mata. Como vai deixarme a min? Non existe ningunha enfermedade mental que xustifique o pegar a unha muller. Pode xustificar alteracións na conducta gravosas en resposta, por exemplo, a un contido delirante. Entonces poderás levar por diante a uns a outros, pero non por o feito de ser muller. Ningunha terapia é eficaz se non se parte da voluntariedade de participar en ela. Pasa igual que con as drogas. É inútil manter encerrada unha persoa en unha terapia libre de drogas. E aínda que se quera participar, Berta, as terapias son efectivas a día de hoxe, as terapias quero pensar que contamos. haberá casos en que sí, en aquellas persoas que sexan capaces de mirarse ao espello e reconocer os feitos e a súa debilidade. Fallarían os sistemas de aprendizaxe, os cursos que se están facendo? Pois o mellor si habría que potenciar ese réximen precisamente para buscar a reeducación. Non vamos a reeducar a todo o mundo, é imposible. Eso creo que é unha ilusión, non? Hai xente que non se vai a reeducar. Pero creo que coido o fío que decía a compañeira que sí que hai maltratadores que penso que se poden resocializar, non? Que se poden recuperar para a sociedade e evitar así un futuro caso de violencia de xénero, que é o que temos que evitar. Sí, a min resulta un pouco complexo, a verdade, adentrarme así nesta parte do debate, non? Pero o que si teño claro é que se decimos que a muller se ten que recoñecer como vítima para poder cambiar algo, pareceme fundamental o que viña sendo que ti dicías, non? Que el se ten que recoñecer como agresor para poder cambiar algo. E non sei, eu teño certas dúdas de se realmente sucede que se recoñezan como tal. Hai moita xente que ten esas dúbidas tamén. Sí, é moi difícil recoñecer un defecto cando sempre vas a ter un equipo a favor. Sempre vas a ter alguén que che di e ti mismo pensas, denunciou para ter unha paga, denunciou para quedarse con o piso, denunciou para ir máis rápido na custodia dos nenos. É unha lagarta que quéreme facer dano. Mentras que siga encontrando apoios neste senso, é moi difícil porque eso volve a nutrir a túa conduta, volve a ser un reforzo positivo para a túa maneira de ser, por así decirlo. Entonces, eso non é moi fácil. Non é fácil. Coidemos que a prevención é o máis eficaz. Sí, é dicir, é o que falabas ti, non da reeducación. Traballar desde abaixo. Sí. Desde abaixo, en varios órdenes, na escola, por dicir unha cousa inconveniente, nas creencias religiosas, nos fogares, nos xogos, na televisión, nos anuncios, é que estamos impregnados de sexismo. Sexismo, cosificación. Entonces, é difícil. O elemento determinante é encontrar prematuramente esa violencia de xénero. Eso non é doado. Non vamos a esquecer que é moi difícil. En que punto, non? É moi difícil. Eu, traballando no documental que vimos hoxe, tendo a oportunidade máis de facer as entrevistas, de conversar diante, detrás, coas persoas que participaron, vendo a información do que aconteceu, era moi difícil prever que esa situación fose a darse. Moi difícil, por non decir imposible. Casi imposible. Para mí, imposible a día de hoxe. Lle hubiera preguntado a calquer persoa, vostede cree que isto va a desencadenar eso?
el 99,9 hubieran dito non, non, eso non, non? E ao final pasou eso. Bueno, no xulgado pasa o mesmo tamén. Moitas veces, cando ven a víctima, ven manifestando algo, interiorízase esa manifestación, ela mesma dice, non corro peligro, non. Efectivamente, non, peligro non teño ningún, non creo que vaya a facer Porque iso, se supón unha parte intermedia. Efectivamente. Eu, polas conversas, todo o mundo supón que antes de acabar matándote, primeiro che dará unha cachetada, ou te porá a mao en riba, ou traspasará o que te sigue polo teléfono, te aparece onde estás, ese tipo de cousas que minimízanse, antes de chegar a matarte, dará un paso polo medio, haberá un paso que digas, bueno, aquí hai un risco. Sempre se pensa iso, sí. Exacto, pero sabemos que non sempre sucede así. Non, desgraciadamente non. De todas maneiras, a gran maioría sí, é algo vai increcendo, non? É un maltrato psicolóxico, un día é un empuxón, outro día é un tirón de pelo, outro día é unha patada, vas subindo hasta que ao final chegas a donde chegas, a un menoscabo xa importante da integridade da víctima. Pero sí que, por eso decíamos que non hai un estereotipo ni de maltratador ni de víctima, porque isto escápase dese rol, non? De todas maneiras, as conductas de persecución, de acoso, sempre hai que botar unha voz de alarma, non? Porque son conductas que hai que ter moi en conta, porque moitas veces damos máis importancia a un empuxón, vale? En unha discusión, por exemplo, pola custodia dos fillos, lle damos máis importancia a eso, porque claro, como ven cun parte médico que pon eritema en muslo derecho, non sei que, vale? E no a mellor non lle damos tanta importancia a me está seguindo, ven ao traballo, aparca o coche, fuma un cigarrillo e me está mirando pa min. Se lle dá máis importancia ao outro que precisamente eso. E esas conductas delictivas, de alguna maneira de acoso, de saber onde estás, de persecución, a mitad das veces hai que preocuparse máis que a mellor no outro sentido. Este é un caso típico deso, non? Nadie preveía, pero ao final el tiña un comportamento, un rol, eu creo que amenazante, bastante amenazante, como desgraciadamente así aconteceu. Eu, bueno, decir con respecto ao perfil do agresor que non hai eso, un perfil, pero ao final o que si hai de común é a consideración de que teñen dereito sobre esa outra persoa e a partir de aí pois, é de onde nace todo o que fagan dun xeito ou do outro, sexa psicolóxico, sexa físico, dá igual a maneira, pero o punto común a todos eles é ese, creer que ela é unha propiedade súa e que, polo tanto, se as cousas non van como quere, pois terá que facer o que haxa que facer para que eso sexa así. Por outro lado, ao que estamos aquí con os perfiles e os datos das características máis físicas da xente, edade, xénero, denuncias e tal, hai que ter en conta que calculase que entre 29 e 30% presenta denuncia. Quere decir que hai un 70% que non chega aos xulgados. O que nos vemos nos xulgados, o que vos vedes e o que vos, que son os mesmos, é unha parte mínima. Aí está o primer sesgo. É a parte mínima e, por tanto, eso sei por o que manexo, que é a parte menos favorable da sociedade. Polo que a estadística que de aí resulte ten unha formación relativa. Curiosamente, cando eu fago os meus cuestionarios, nivel educacional, SEB, primaria. Eso non é certo. Que quen denuncia son os estratos máis baixos económicamente ou de formación? Vamos a decir que sí. E é fácil de entender. Ou yo lo veo así. Resulta que a medida que vas tendo mellores condicións de vida en xeral, tanto para aprendizaxes, nivel cultural, nivel económico, cando unha vez te das conta de que eres unha víctima de violencia e decides romper con esa situación, buscas un subterfugio, sin denunciar, me refiero, e non denuncias, porque podes arreglar de outra maneira. Por exemplo, tes máis accesibilidade a medios de soporte privados. Un psicólogo, un traballador social, tes unha rede de soporte social posiblemente máis amplo, máis comprensivo. Tes un traballo estable. Podes ter uns aforros ou podes ter a constancia de que non vas a ser despedido. Eso facilita
que antes de pasar por as dificultades que supón o xuzgado, a vergüenza pública, que se entere a xente, Eso é importante, o que acabas medias de decir. un divorcio Porque nos vemos tamén no... e procuras ter xulgado eso. por medio. Por lo que as estadísticas que estamos a analizar teñen o propio estigma do xénero. É difícil, dende a posición das forzas e corpos de seguridade é moi difícil. É verdad que non existe policialmente un perfil de agresor de xénero. Non existe porque podemos ver dende unha persona que está nos estratos máis baixos ata os que están nos estratos máis altos. É verdade que soe haber un cambio na tipoloxía de violencia que se exerce. Violencia económica, violencia psicológica, violencia física. Hai moitos casos que son xente normal, que non tiveron nunca ningún problema coa policía, ni con a Guardia Civil, ni con as forzas de seguridade, en xeral. Como César Adrio. E que xurde de repente. Moitos destes crímenes son pasionais no sentido de que na circunstancia no contexto dunha pelexa de parella, el a mata. Entón, tampouco teñen ese recorrido, digamos. Sí que teñen un recorrido igual dentro da parella de maltrato, pero é descoñecido, tanto polos corpos de seguridade como igual incluso polo seu entorno. Porque nos estratos máis altos tamén por vergoña e porque o que dirán tápase moito máis. Aquí había moitas cuestións de fondos, educación, unha sociedade machista con estereotipos claramente machistas, pero logo cando falamos de violencia, agora estamos a falar dos perfil dos agresores, claro, dun caso como de César Adrio, que víamos hoxe, de alguén aparentemente normal, vamos decirlo así, ao día anterior, ese latiguillo que usamos sempre de alguén que sempre saudaba, que sempre, bueno, parecía unha persoa máis. A outros casos onde vos comentabades, hai denuncias previas, hai antecedentes previos, onde si hai alertas dadas, por así decirlo, de que aí existe un problema. Claro, a mellor o de Adrio era difícil, moi difícil, prevero coas alertas que teñamos. Pero noutros casos non. Noutros casos temos alertas suficientes como para que non acabe acontecendo de algún xeito, xa sexa porque se protexe a víctima ou porque se actúa de algún xeito máis duro, por así decirlo, co agresor. Igual si había suficiente, pero o que decimos, non lle damos esa importancia. Non, eu creo que un pouco tamén hai que reflexionar por aí, se realmente... Pero de alguén, Yolanda, de alguén que se obsesiona un pouco contigo e te aparece na cafetería onde vas coas túas amigas despois de besar a relación ou no teu portal da casa porque quere falar contigo ou te chama, a deshora, chegas a pensar que te vai a matar realmente, que pode matarte? No, evidentemente non, pero bueno, igual temos que facer ese exercicio, non? De decir, pois este tipo de cousas teñen moita importancia. Acaben así ou non acaben así, porque cousas destas pasan todos os días, que gracias a Dios non teñen ese desenlace, pero sí que deixan unhas secuelas ou é un momento malo para unha persoa, non? Xa xa lanzo, Carlota, porque, claro, estamos desconfinados, non sei se confinados de novo, pero vimos dun confinamento que foi unha época moi complexa para isto que estamos a falar hoxe. Moitas víctimas convivindo cos seus agresores, entre outras cousas porque non se podía estar noutro sitio. Datos que recollemos tamén deste xeito. ...9.000 detidos durante o estado de alarma, 9.000, son moitos. Supoño que sería unha época especialmente complexa. Non sei se tamén aquí en Galicia temos detectado que durante eses meses de confinamento
bueno, pois os casos aumentaron de algún xeito ou se detectaron de En algún principio, xeito? durante a época do confinamento, non hubo un repunte. Sí que é verdade que había moitas máis pelexas de parella. E sí que hubo, quizás, un repunte no tema da violencia psicolóxica. Había unha tensión pola convivencia, son 24 horas o día xuntos, incluso de xente que en principio non tiña antecedentes de violencia machista, ni de maltrato, ni de problemas igual na relación. Entón, eso multiplicado por o tema da violencia machista, evidentemente, fixo un caldo de cultivo bastante importante, pero nos non o vimos reflexado dunha maneira exponencial. Mais ou menos os casos. O que non houbo tampouco foi unha merma, a pesar do feito de estar confinados, porque podería ser tamén que se está separado nas relacións nas que non se convive, quero dicir, nas que non son relacións estables, que son relacións de noviazgo ou demais. Non houbo ninguna merma, nin un crecimento exponencial. Por lo menos non o notamos, digamos, no traballo diario. Notando o matiz que queres decir, o que pasa que a grande maioría, por lo menos dos que acaban exercendo como asasinos, conviven de algún xeito no entorno da víctima. Ata máis dun 65% no mesmo domicilio, ata o día mesmo da morte. Claro, xuntar agresor, o posible agresor, con víctima, 24 horas, baixo un mesmo teito. É moi probable que en este contexto a muller que aprendeu a evitar situacións críticas practicará moito esta técnica de non confrontación para aliviar a tensión, non? Para aliviar a tensión, o cual é lóxico tendo en conta de que o instinto de sobrevivencia e protección da prole é a principal que nos move. O que di ela manifestaron a min moitísimas veces nas declaracións, moitísimas veces. Vostede que facía? Bueno, eu non o provocaba. Bueno, cando poñía así, íbame para outra habitación. Entón, xa é unha experta en evitar, en serpentear para non meterse en xaleos ni en líos e deixar as cousas que se pacifique. O home pacifícase, tranquilízase, bueno, xa é un episodio que xa vou sorteando. Ahora vamos ao seguinte, que a mellor é mañán, pasado, etc. E sí que moitas veces as mulleres nas declaracións manifesten eso, que bueno, pois en aquel momento poñías así, pero xa sabía que tiña que deixalo un pouco, reposaba, e íbame, e ao cabo dun rato xa se lle pasaba, etc. Entón, bueno, seguían a convivencia. No confinamento, coido, e ademais por datos no xulgado de Betanzos, por exemplo, hubo moi pouca violencia de xénero no confinamento, e despois do confinamento, cando se aperturaron, había 2 ou 3 semanales. Durante 3 meses, 2 ou 3 por semana. Entón, eso quere decir que a muller atemperou, vale? En xeral, mitigou ese comportamento do home, foi levando, pero sufriu durante o confinamento e a denunciou despois. Non, por suposto, que non é ademais, podemos razonar e podemos pensar que non é plato de bon gusto estar en a casa con unha bronca, falamos en plata así, con un home, saber que tes que irte ou cambiar de habitáculo para evitar a confrontación que non sabes onde vai a acabar, non? Eso, a verdade, é lamentable. E pasouse por aquí de refilón, tampouco quería deixalo sen tocar, o tema dos menores, o tema dos fillos. Fillos moitas veces dos dous. 102 menores quedaron orfos nos 3 anos que levou ese estudio, 2016, 2017 e 2018. O 43% das víctimas tiña fillos menores de idade e a gran maioría, ademais, os tiña co que acabou sendo o seu agresor, ou o seu asasino. Que pasa con eses orfos da violencia de xénero unha vez que papá matou a mamá? Eso é o peor que hai. É horrible. Sinceramente, creo que temos que partir que a violencia de xénero é un delito que ten moita importancia porque quebranta o pilar fundamental dun Estado, que é a familia. Se non se lle daba tanta importancia, non estaríamos en este debate falando da violencia de xénero, porque hai moitos máis delitos que a violencia de xénero, non nos olvidemos. Pero a violencia de xénero é único que se manifesta de maneira directa contra o pilar dun Estado, que é a familia. Cuéstenos ou non, distinto tipo de familia, evidentemente, agora hai moitos tipos de familia, pero ao final a familia, o concepto xenérico e amplo de familia é o mesmo, calquer tipo de familia. E cando se atenta contra unha muller, rompes ese conxunto da familia. Sí, no ano pasado, no 19, que fixemos moita intervención global, intervención de pericial global, entre, sobre todo, os membros da familia,
chamou a atención especialmente a cantidad de nenos con patoloxía, consecuencia de vivir no clima de violencia no fogar. E non solamente estamos a falar de nenos de 3, 4, 5, 6 anos, 3 para baixo, salvo que haxa sobre ele unha violencia física, vamos, moi sádica, pois non soen ser moi conscientes do desenvolvemento da súa familia. Pero existe un gran sufrimento, porque os nenos tamén aprenden dos modelos que teñen. Hai nenos que copian o modelo de pai, e nenos ou nenas, distinto, que poden copiar a de a nai. Veuse nenos que comezaron con actos violentos sobre os seus irmáns na escola e véxose o patrón contrario de sumisión e calar. É moi frecuente ver que os nenos manifestan, unha vez que consigues ese ambiente de tranquilidade, de confianza, como se esconden nas camas, con os obxetos seus protectores, non? Ou baixo as sábanas, para non oír. Oír é igual que ver, é sentir. Non fai falla que me pegue a min, que me grite a min. Faino a miña nai, e como é miña, é como se ti me rompes o meu osito de peluche. É un dano directísimo, directísimo. Está en unha situación delicada porque, en principio, hai un cariño hacia papá, un cariño hacia mamá, esa división de lealtades, de quero pero non te soporto, porque o dien así os rapaces, Unha vez que consigues contactar con eles, no medio da entrevista, é moi duro o que están a sufrir. E máximo, despois, é que quedan unha madre morta, un padre en prisión. Eso quería preguntar tamén a Carlota, claro. Unha vez que chegamos... Con que quedas? Con os abuelos? A unha situación dese tipo, que pasa con eles? No mellor dos casos, quedan na custodia da familia máis próxima, son eles os que se fan cargo dos pequenos, pero hai casos en que esta familia ou non existe, ou non pode, ou por calquera causa non se fai cargo deles. Entonces pasan a tutela da Xunta e teñen que ingresar en centros de acollida, centros tutelados para estes menores. Para eles xa un agravio máis, aparte do que sufriran durante a temporada na que se diu o maltrato, a morte da súa nai, a morte ou o ingreso en prisión do seu pai, perden moitísimas cousas. Perden o seu entorno familiar, perden os seus apoios, teñen que empezar de cero. E ainda por riba non todos son pequenos. Se ti tes un chaval de 16, 17 anos que está próximo a facerse maior de idade, que pasa despois? Que fai o sistema con el despois de que é maior de idade? Porque un neno normal, dentro dunha familia normal, pois, claro, terá o apoio dos seus pais, vivirá baixo o teito dos seus pais, estudiará ou non estudiará, pero ten un apoio. Pero estos nenos despois quedan desamparados completamente. Pero non é só no caso das mortes das mulleres que falecen, que son afortunadamente os menores casos, sino cando existe unha violencia de xénero, automáticamente, e se sigue pa diante esa violencia de xénero, acabase nun proceso civil, nun proceso de divorcio. Aí están os fillos. E a ver como repartimos os fillos, non? A mitad das veces os fillos, cando teñen xa 11, 12 anos, hai que tomarlles declaración, hai que escoitalos, hai que exploralos, como se chama xurídicamente, non? E os chavales, eso é sangrante, a verdad, que é o peor trago que se pode pasar, relatan no acto da vista como se escondían, como trataban de calmar moitas veces o pai, como trataban de separar a nai para evitar que fora menoscabado, para evitar que fora agredida polo seu pai, en ese sentido, non? Entón, claro, non é solamente cando morre a nai e o pai vai a prisión, sino que todos os divorcios derivados da violencia de xénero, que son moitísimos, non nos olvidemos, que en moitas ocasións esas agresións, esos menoscabos, esos ataques, producíronse en presencia dos menores. Sí, hai un agravante penal, cando se produce o feito diante deles, pero, ao final, eles presenciaron igual. Entón, teñen que mamar esa conducta, esa forma de vivir durante moito tempo e despois, nos divorcios, enfrentarse moitas veces a familia de que facemos cos nenos, onde deixamos, que facemos co réxime de visita, convén que ese pai poda visitar os fillos, non poda visitar. Articular esas medidas é complexísimo, é moi difícil. É un tema complexo tamén, eu estaba pensando mesmo en facer mención a esa parte, non?
porque tamén nos vemos, eu, bueno, falo un pouco pola miña experiencia de traballo, pois eso, nenos ou nenas que cando lle chega esa idade de que poden ser escoitados, como ti dicías, non? Pois é ata un momento de alivio, de poder decir, bueno, pois quero cambiar o que teño agora, que é unha fin de semana así, unha non, os 15 días de vacacións, porque non soporto esa convivencia. Iso tamén, pois, dá para moito reflexionar e para ver como que se podería facer, non? Para que non se chegase a ver aos nenos e as nenas nunha situación así. É complexo. Falaba dun informe do Consello Xeral do Poder Judicial, un estudio sobre as víctimas de violencia de xénero entre os anos 2016 e 2018 no noso país, que chegou a unha serie de conclusións, tanto coas víctimas como cos agresores. Estas serán algunhas delas. En 2019 morreron en España 55 mulleres a mans das súas parellas ou exparellas, unha cifra superior á dos 3 anos anteriores. O 70% non denunciou. Na parte do asasino conclúese que non hai máis patrón que o seu sexo e unha posición de poder con respecto á víctima. Case a metade estaban casados, tan só o 4% estaban separados e deixaron 102 menores orfos. En canto á idade, a media está en 48 anos e 3 de cada 4 son maiores que as súas vítimas. Máis do 80% actúan no domicilio común ou no que foi seu xunto á vítima. E na súa maioría son accións planificadas. A metade dos agresores dende 2009 adoitan utilizar unha arma branca, pero tamén usan as mans para estrangular, armas de fogo e obxectos para golpear. Despois do crime, o 22% suicídase, un 13% agrídese a sí mesmo, un 16% entrégase e o resto resulta detido. Os ataques prodúcense maiormente os luns ou os domingos, e nos últimos 10 anos suceden máis no mes de xullo. O 70% dos homes que matan as súas parellas viven en vilas ou en cidades de menos de 100.000 habitantes. En Galicia, no trienio 2016-2018, producíronse un total de 9 mortes por violencia de xénero, só unha denunciara previamente. Xa decíamos que o nivel, a taxa de denuncias en Galicia era moi inferior a do conxunto do Estado. Cando se denuncia, cando ao final alguén chega e denuncia un xulgado, é unha etapa que empeza pero non sabe como vai acabar, vale? É unha etapa complexa, ardua, que empeza no ámbito penal, sí, pero que o penal é un medio cautelar, non hai máis, que despois está o ámbito civil, aí ven un divorcio, aí ven unha pensión de alimentos, aí ven como se reparten os bens. É dicir, son todo factores que tamén inhiben un pouco a protagonista, en este caso a muller, a tomar moitas veces esa medida, non? Esa decisión, de, no, que vou facer? E moitas veces a familia tamén tira, desgraciadamente, e así o apreciamos moitas veces, tira para atrás e dice, pensou ben, mira onde te vas a meter, xa verás como vas a salir, etc. Entonces, normalízase cada vez máis, hasta que pasa o que pasa. A morte é digamos, o máis grave, non? Cando se chega un factor de cortocircuito e que chegas ao último eslabón. Pero sí que é certo que, e digo unha cousa, un dato, eu creo que bastante importante, as denuncias que hai de violencia de xénero non é nada con que realmente hai de violencia. Hai moita máis violencia do que parecen nas estadísticas. O que pasa que está asumido e se vive con isto. Logo falaremos das denuncias, das que se presentan, das que non se presentan, e de que pasa coas que se presentan. E porque hai unha parte das que se presentan que acaban do mesmo xeito que non denunciou. É dicir, que fallos pode ter un pouco o sistema e que se poden mellorar. Carlota. En relación ao que decían os compañeiros, ben é certo que a sensibilización da sociedade é necesaria para que acompañen as víctimas agora de facer a denuncia polo recorrido xudicial que teñen esas denuncias, porque claro, non só é o feito de que las denuncien o que o seu entorno ou os organismos cos que elas teñen que tratar nestes procesos se involucren, senón tamén o feito de que ao longo do recorrido que ven despois da denuncia se sintan apoiadas tanto pola súa familia, os seus amigos, o seu entorno, e que se involucren todas as pezas do sistema.
os sanitarios, os psicólogos, os servicios sociais, que todos temos parte nisto. A Policía, a Guardia Civil, as forzas e corpos de seguridade non sempre teñen coñecemento destes casos. Entón, é primordial para poder darlle seguridade e protección que cheguen ao noso coñecemento. É primordial, porque senón nos non temos coñecemento deso, non podemos facer nada por elas. 34% de mulleres das que foron asasinadas finalmente que sí tiñan presentado previamente algún tipo de denuncia. Si o sistema non é capaz nin de protexer a quen denuncia, aí temos un problema. Pero isto tamén se pode ver da mesma forma, porque se unha persoa denuncia, pero no momento de chegar ao xuízo non ratifica esa denuncia ou volve a convivir co seu agresor, se ela volve con el, porque o que decía a psicóloga ou a compañeira médico forense, cando hai ese apego tan grande ao agresor, moitas veces non ven o perigo e volven, déixanse convencer, pensan que van a cambiar e volven con eles, e aí moitas delas é o que pasou. Sí, presentaron denuncia, pero volveron con eles. Entón, aí é moi complicado. O sistema xa ten unha alerta de que hai un problema. Aquí hai un problema de moitas mulleres que están sufrindo violencia de xénero e non denuncian. Eso é unha parte. E despois, outras mulleres que chegan a denunciar, e como decía a compañeira, denuncian moitas veces tarde, chegan ao xulgado tarde, porque xa tiñan que haber denunciado antes, e cando denuncian e emprenden esa maquinaria procesual que é complexa e difícil e moitas veces sin información, chega un momento que cando chega do xulgado e sale do xulgado queda semidesamparada. Entonces, que ocorre? Que a mellor se pon a orden de protección, vale? Hai unha orden de protección xa en vigor, pero esa orden de protección pouco a pouco vai decaendo, vai pasando as semanas, vai pasando os meses, e ela volve outra vez a arrimarse ao seu agresor. E ao final chega aí a lesión. Ainda así o que decías, que se hai tarde, entendo que nunca é tarde. Decías, a veces chega a muller... Tarde, me refiro tarde porque a mellor cando chega xa lle é demasiado tarde a ela, porque o home xa está, de alguna maneira, en unha situación onde peligra a súa integridade. Por máis razón para o sistema darlle a cobertura necesaria. Efectivamente, pero o problema é que cando chega, a mellor, nos poñemos a orden de protección e está tan encrispada a relación que esa orden de protección non é suficiente. Eu, se me roban por a calle, mancan a man, pois pode ter unha rabia, un odio, unha venganza, estar enfadada. Ao mellor perdono ou non, pero non estou emocionalmente na miña intimidade vinculada a él. Estos en canto a delito, ten unha historia detrás. Eu estou enamorado desa persona, ou eso penso. Teño unha vida en común. Efectivamente. Podo perdonarle unha falta. 2, 3, 4. Donde poñemos a raya do perdón? O problema moitas veces é que non se atende ou deixase pasar comportamentos que non son, digamos, non chama a atención á sociedade. Vou poñer un exemplo moi gráfico para que pensamos. Hai xente que, a mellor, en un momento de parella, nos xulgados vimos este tipo, non? Que improperios, non improperios, pero falta de respeto, de fai calar a muller, ti non sabes o que di, etcétera, etcétera, non? Entonces, eso, moita xente dice, bueno, eso non é violencia de xénero. E eso realmente é violencia de xénero. Porque estás menoscabando a integridade de unha muller, en este caso, de túa muller, e estás quitando o respeto, e estás quitando, non a razón, pero sí, de alguna maneira, estás menoscabando a integridade e a estás deixando un lugar reducido. E moita xente todavía na sociedade de hoxe dice que, bueno, non, eso non é violencia de xénero. A violencia de xénero é cando golpea un hombre ou unha muller, e non é así. Porque hai un maltrato psicolóxico que está aí. Que pasa? O problema dese maltrato psicolóxico é que é difícil despois probar nos xulgados. Ese é o problema que hai, non? E un parte de lesións é moito máis senxelo. Está un médico forense que di isto é así, e xa está. Pero claro, sigue habiendo maltrato de xénero. Creo que quería falar Yolanda e falamos xa falando de alertas. No caso, ademais, que hoxe nos ocupa, que era o de Ana Enjamio, reflexionaba, habíamos no documental María José, que é compañeira de Ana Enjamio e compañeira de César Adrio, de algunha das alertas que tivo, incluso no mesmo día no que se acabou producindo o asesinato de Ana Enjamio. Imos recuperar un minuto este. Me dijo
es el divorcio por lo que yo estoy mal, me dijo. Me dijo, es Ana. Es por Ana. Él me dijo que Ana, que no acabaría con él, pero con Samuel tampoco. Claro, yo lo entendí como que se iba a seguir metiendo en su relación entre los dos, como estaba haciendo, que le mandaba mensajes a Samuel o le enviaba fotos de ellos dos juntos. Jamás se me pasó por la cabeza que él ese día me estaba dando a entender, o sea, me estaba diciendo lo que realmente después pasó. Que pasou esa mesma noite, ademais, que foi cando César consumou o asasinato de Ana Enjamio. Tiñamos moitas cousas en riba da mesa, Sí. retoma por onde queras, Yolanda. Bueno, un pouco en relación ao que acabamos de ver, é moi complicado que non unha persoa na súa vida diaria sexa quen de anticipar que vai pasar unha cousa como esa, non? Porque ao final, pois, por sorte non andamos pola vida pensando que sempre vai a pasar algo malo e que calquera comentario vai a desencadear eso. Entón, bueno, é complicado. A veces, conseguir que unha muller se identifique como vítima, sobre todo se non houve maltrato físico, é moi complicado. Entón, igual, dende que empezas a traballar con ela, ata que se pode dar ese momento pois, de poñer unha denuncia ou de dicir, bueno, pois eu voume a separar, voume a divorciar, pasa moito tempo. E unha vez que se denuncia, que? Porque dicía antes Roberto, claro, nin siquiera o sistema é perfecto. Falábamos dese 34% do último ano, se collemos a última serie o 30,5%, non? Pero claro, é un porcentaxe, ademais, que ofrece moitas variables en función, por exemplo, da idade, por convencernos de que a xente nova o mellor detecta dun xeito diferente ou polo menos denuncia dun xeito diferente. Me miraba así Berta, pero o 47% das menores de 25 anos denunciaron das mortas menores de 25 anos, o 47%. Sin embargo, se falamos de maiores de 65 é o 0% das 17 asesinadas. E se falamos as maiores de 55 o 22, cando a media está no 34. É dicir, a partir dos 55, o porcentaxe baixa de xeito pero bueno, galopante. E, sin embargo, nas máis novas, bueno, polo menos parece que a conciencia de algún xeito é maior. Sí que vou a discrepar un pouco. Nas rondas que facemos, o que fixen eu personalmente polos colexios, sigo atopando en xente de bacharelato, 16, 17, 18 anos, todavía moita violencia adaptada e entronizada, tanto na muller como no home, que saltan ou fai saltar as voces de alarma porque moitos desos nenos, si siguen con esos comportamentos, esos roles, cando teñan 24, pois serán uns futuros maltratadores. Creo que por aí va o asentimento de Berta cando daba as estadísticas. Sí, vamos a ver. É raro ou menos frecuente ver mulleres de máis de 70. Este ano, o ano pasado, vamos, que este ano está a cousa diferente, pero sí que tivemos algunha muller de 80 anos. Evidentemente, o tipo de educación, as vivencias están tan cristalizadas no corpo que é difícil. Difícil e tamén, como xa se nombrou aquí, por cuestiones económicas. A muller non traballama, non ten cotización, non ten pensión. Entonces, dividir 800 euros entre dos... Efectivamente. Sabemos dos casos en que quedou ela arriba e ela abaixo na vivienda. Claro, eso ni prevención ni nada. Vamos, isto é un problemón. Isto é un problemón. Eso é do que falaba eu antes, Berta. Cando está detectado o problema, o sistema ten medios realmente para dar solución, porque unha muller que denuncia que está sendo maltratada por un home que ademais é agresivo, que ademais é violento e queda vivindo na porta de abaixo, digamos que non é a mellor solución. Que non hai medios ningún. O problema é que esa medida que estás falando é ratificada pola muller, que conste. Bueno, pero a muller é unha víctima, non se pode ter nese caso o testimonio da víctima, non? O máis grosero que é asentida por ela todavía, que eso xa é... Cando falamos dos agresores, saiu por aquí o tema das terapias. Non sei se a terapia para un agresor deste tipo pode ser igual que se ten, por exemplo, cando se perden 2 puntos do carné de conducir por un exceso de velocidade ou por consumo de alcohol. Ou isto é un problema máis serio, se funcionan as terapias, ti que traballas con muller, con menor tamén. Dos agresores, que?
Recollemos a denuncia, intentamos apoiar a muller no recorrido ata que pomos a disposición xudicial o agresor, pero o que pasa despois do xulgado se nos escapa. En cuestión de terapia, quero decir. Salvo o que ven sendo a protección da vítima unha vez están as medidas previas. Claro, cando imos o contexto das víctimas, o contexto máis próximo, por así decirlo, as súas familias, as persoas que teñen máis ou menos na súa entorna, a porcentaxe de denuncias que chegan dende aí está entre o 5 e o 7% no noso país. Outro problema máis, é dicir, a xente que convive co problema ten que ver cara a outro lado de algún xeito. De feito, bueno, en mulleres que xa sobreviviron a esa situación e que agora están noutro punto da súa vida, pois destacan moito ese feito, o feito de, no seu momento, pois ter esa persoa que soubo irse achegando pouco a pouco, sin facer moito ruído, pero estar aí para que, chegado o momento, saber que tes alguén ao teu lado. Ese é un papel que podemos xogar calquera persoa, é dicir, nunca sabes se ti podes ser a clave para ese momento. Efectivamente, o fío que dicíades, ademais eso conleva tamén unha gran ventaxa. Hai que darse conta que moitas das mulleres que presentan a denuncia, automáticamente que hai elementos de convicción para adoptar unha medida cautelar penal, unha orden de protección ou de alexamento, moitas delas, aos poucos días, veñen a retirar a medida, vale? E iso moitas veces pasa porque, ao principio, viñeron solas, non están apoiadas. Encontrase unha soedad moi grande, chegan aos xulgados, se trata correctamente, teñen un apoio no xulgado, ca xente pertinente determinada, pero despois quedan solas. Entonces, despois, ao quedar soas, veñen os poucos días e non, mira, eu vengo a retirar a denuncia. Por que? Porque lles falta ese apoio. Pero dándolle a volta a túa reflexión, claro, se dá o paso, que debe ser un paso costoso, por así decirlo, non de formalizar a denuncia, igual espera do sistema, e cando falo do sistema, falo de todos os componentes, lle dé unha posible solución. Se presenta a denuncia, pero volve a soidade da situación anterior coa denuncia presentada, incluso a súa situación pode complicarse máis perante o seu agresor. Sí, a ver, que aí hai un gran problema porque realmente non se chegan a sentir seguras, ou eso é o que che transmiten. É un pouco, a veces tamén é a sensación que temos como profesionais, eu creo que desde calquera ámbito, ao final, non? Que sabes que hai unha serie de cousas aí, pero que non son suficientes, entón falta que realmente poidan sentir esa confianza. Aí é onde tambalea despois o decir, agora que fago, sigo adiante ou non? Eu non vexo claro que seguir adiante me vai a traer beneficios, entón nesa dúda eu creo que é cando se arrecúa e se pensa. Supoño que por aí ven moitas das marchas atrás, non? Sí, eu penso que sí. A falta de apoio no seu entorno, sobre todo, porque por parte dos medios, polo sistema, é un sistema integral, inténtase darse a mellor acollida á víctima cando se decide para denunciar, inténtase facilitarlle todos a información, hai casas de acollida, hai apoio psicológico, teñen axudas, quero dicir, hai unha rede grande e amplia, pero claro, son descoñecidos tamén. Entón, é preciso que a xente do seu entorno se involucre. É que ao final apoio ao final somos todas as persoas que formamos o mundo. Entón, que lle falta, pois, neste caso, ás mulleres? Ou que nos falta? Pois ter esa sensación de que realmente todos e todas rexeitamos este tipo de cousas que se dan. É seguro que o sistema ten xeitos tamén de mellorar. Verémolo ao longo desta serie de Na mente do asesino. Recordábasme, agora que facías este comentario, Yolanda, a outro dos casos que trataremos, onde hubo violencia cara a parella, sistemática, onde estaba máis que detectado, onde o neno, que tiña ademais 11 anos, rexeitaba, por así decirlo, as visitas obrigadas ao pai nun punto de encontro, en o que acabou matando o pai o neno, na localidade de Oza. Teremos oportunidade outro día de falar do caso de Marcos Mirás e da morte dese menor na provincia da Coruña. Un fillo pequeno tiña tamén Pilar, se non me traiciona a memoria, Laia Marul, naquela obra máis que premiada, na que o galego Luís Tosar tiña un papel protagonista, baixo a batuta de Iciar Bollaín.
Hoxe, nas Miradas ao espanto, de Miguel Anxo Fernández, Violencia de xénero. A violencia no xénero, por desgraza, é un tema recurrente na sociedade, non é de agora, ten que ver moito co dominio, co machismo, o suposto dominio do home sobre a muller, e isto para o cine, e sobre todo para o xénero dramático, é moi querido. Tense tratado con moita frecuencia. O que ocorre é que, últimamente, nas últimas décadas, hai moito máis descarnado. Está asumido socialmente como unha lacra, e o cine aproveita para exemplarizar un pouquiño para tratar de concienciar a sociedade. Nese sentido, hai unha película española que para min me parece moi significativa, que Te doy mis ojos, de Iciar Bollaín. O sea que ya no me quiere. Tengo miedo. Lo siento. Lo siento. Unha película protagonizada por Luis Tosar e Laia Marul. Son unha parella convencional, con unha filla, pero el comeza a evolucionar a violento, a maltratar, a controlar, a intentar poseer prácticamente as 24 horas da muller. A situación faise insostible, non? E entón hai un momento en que ela toma unha decisión. Lo que tendría que hacer es separarse y pedir una orden de alejamiento. Eso es lo que tendría que hacer. No digas estupideces. O bo do guión, o interesante desta película, Te doy mis ojos, é que os matices que aporta. ¿Le has pedido disculpas alguna vez? Yo quiero verle. A violencia de xénero é violenta para os dous. Non só ela acaba marchando, acaba rompendo esa suposta armonía que teña o matrimonio, senón que el, no último plano, tamén sufre. El síntese tamén, de alguna forma, víctima da súa propia violencia. Antonio. Pero hai outra película que é diferente e afronta este tema de unha maneira distinta, non? E é Tomates verdes fritos. Si ahora llevara puesto un vestido de celofán, ¿seguirías mirando el partido de béisbol? No, cariño, iría a internarte en un manicomio. Unha película de John Amiel, unha película que tivo moito éxito no seu momento, no que unha velliña, Jessica Tandy, contalle unha historia pasada a unha muller que a vai a ver, que é Kathy Bates, non? E contalle unha historia de amor de décadas atrás, na Luisiana, na América profunda. Entón aí vai salir o racismo, o medo, a intolerancia, a violencia, toda unha serie de temas que remata a película dunha forma moi fermosa, porque Kathy Bates entrou sendo unha muller e vaise sendo outra muller distinta. ¡Se ha vuelto loca! Admitidlo, soy más vieja y mi seguro lo cubre todo. Sempre tomando boa nota das recomendacións, por así decirlo, de Miguel Anxo Fernández en esas Olladas ao espanto. Estamos xa sen tempo, así que a modo de titular, por así decirlo, non sei se quedou algo no tinteiro nesta última quenda de palabra, Berta, hoxe falando dos agresores de xénero, da violencia de xénero e dos asesinos, cando falemos en violencia machista. Simplemente quedar con a intención de que todos nós e as administraciones públicas invirtan recursos para seguir por esta liña de investigación, que é un avance moi importante, que vemos dunha etapa preconstitucional moi significativa, e costoulle tamén, ao largo da Constitución, ir recollendo todos os dereitos que estaban un pouco olvidados neste senso. Seguir en elo, reforzar, sobre todo, a prevención é moi importante, e ter en conta que a muller que é víctima de violencia de xénero habitualmente, nun principio, o descoñece. E ten unhas actitudes, un modo de comportarse que están distorsionadas, porque son os síntomas, as consecuencias psicopatolóxicas de vivir en unha situación de acoso continuo, e que a violencia psicolóxica é moito máis relevante, non é mortal, pero sí que é relevante porque produce a morte de alma, non? A morte do sentimento, a morte da capacidade de resposta no medio. Ese é un hándicap que todos os profesionales que estén vinculados deberían ter en conta para saber extraer a información sin lesionar ni revictimizar a muller. Carlota?
Pois incidir na importancia de porse en comunicación coas forzas de seguridade ante calquer caso que se detecte de violencia de género, de ser máis sensibles coas víctimas, de acompañalas e de apoyalas nos procesos polos que teñen que pasar. Sobre todo, concienciarse de o que conleva a violencia de xénero e da importancia dos pequenos momentos dos que somos partícipes desa persoa e que nos dan os sinais de alarma. Sempre participalo as forzas de seguridade ou a administración de xustiza e seguir o trámite. Creo que igual que xa temos na memoria colectiva o 112, como ese teléfono de urxencias, empezamos a ter ese 016 como o teléfono para denuncia no caso de violencia de xénero. Roberto. E sempre que se me dá a oportunidade de falar de violencia de xénero sempre remato da mesma forma porque a experiencia que teño lévame a dicir isto. Eu creo que o núcleo fundamental, de forma xenérica, estou falando sempre, é lograr potenciar a cooperación e a coordinación entre distintas institucións que non está coordinada ni potenciada, non nos olvidemos, cada un aquí marchamos por distintas metas cando tiñamos que coordinarnos entre todos, concellos, servicios sociais, forzas e corpos, xulgado, facer máis visible e apoiar campañas de sensibilización, potenciar esas campañas, é dicir, que o rol machista tenta desaparecer, sobre todo das xeneracións actuantes en este momento, xa de adolescente para diante, e algo que a mellor non lle gusta moita xente a escoitar, pero potenciar a información á muller, porque sigo dicindo que falta información a favor da muller. A muller non está totalmente informada. Eso notámolo no xulgado cando veñen moi perdidas. Entón, potenciar esa información para que a muller teña moi claro o camiño a seguir e apoiala nese camiño. Desde o principio, non apoiala desde o principio, solamente no principio hasta o final. Creo que se conseguimos medianamente esos parámetros, a violencia de xénero reducirase en número. Yolanda. Bueno, pois eu para complementar un pouco a todo o que eles dixeron que evidentemente estou de acordo, pois creo que un dos desafíos é dar outro concepto de amor, que é algo que non se traballa, entón se todos sabemos o que é unha relación saudable, pois poderemos identificar cando esa relación está sendo tóxica, non? Eso pois é dende moi pequeniños ata que deixamos de estar aquí. Entón, pois eu creo que por aí teñen que ir moitas das accións que se leven a cabo para poder identificar o que che está pasando, aínda que teñas 10 anos esteas no patio co primeiro rapaz que che gusta ou ca primeira rapaza, pero saber identificar se o que ti estás recibindo ou o que ti estás facendo está ben feito. Eu tive a oportunidade de traballar e teño cada ano a oportunidade de traballar con adolescentes e algún rapaz xa me ten dado as grazas por dicirlle que estas cousas non se fan e el ter a oportunidade de cambiar a súa forma de relacionarse no patio. Entón, pois quédome aínda que só fora un naquele momento, pero quédome ca esperanza de que realmente se lle damos esas ferramentas e lle sabemos transmitir un concepto de amor distinto, pois que tamén van a saber cambiar a forma de relacionarse. Bueno, quedo con moitas cousas que saíron aquí esta noite e moitas máis, seguro que nos quedaron no tinteiro, esa reflexión sobre as alertas, a cuestión das denuncias, a cuestión do que pasa despois de cunha maior denuncia, que tamén me parece moi interesante, a cuestión da coordinación das diferentes institucións que se implican de algún xeito na loita contra a violencia de xénero, nas cousas que podemos mellorar dende dentro do sistema, hai cousas que son imprevisibles, por así dicilo, ou que necesitan moito máis tempo, probablemente a cuestión educativa sexa unha cuestión de moito máis tempo, unha carreira de fondo, por así dicilo, pero hai cousas nas que podemos mellorar coas alertas que xa temos e cos medios que xa temos deste lado. Moitas gracias por acompañarnos hoxe, Carlota Bellas, Garda Civil, destinada no EMUME, nos equipos de Muller e Menor, grazas por acompañarnos, por estar connosco. Roberto Barba, suiz de violencia contra a muller, estivo en Betanzos, agora está en Lugo e esta noite ademais aquí connosco na Método Asesino. Gracias. Gracias a vos. Roberto, moi amable. Gracias, Yolanda Neira, psicóloga, por acompañarnos tamén. E Berta Rodríguez, que é médica forense. Unha noite máis, gracias, Berta, por estar connosco. Bueno, quedamos na mente de Asesino para, bueno,
ofrecerlles máis casos, máis preguntas, máis respostas, grazas aos compañeros que fixeron posible o programa de hoxe e a vos pola compañía. Boa noite.